Ola, que tal? Benvidos a este espazo de entrevistas no que hoxe temos con nos a Ana Méndez, a directora xerente de Galicia Calidade, que foi tamén a protagonista do último foro na región. Que tal? Benvida. Que tal? Bos días. Bueno, neste foro falouse dese selo Galicia Calidade. Cales son as características que teñen que cumplir eses produtos que son de moitos tipos para poder formar parte deste selo? Bueno, Galicia Calidade certifica tanto produtos como servizos. Somos o único selo de garantía que é multisectorial, é dicir, que podemos certificar en todos os sectores da economía galega. O primeiro de todo é que nós temos que ter un prego de condicións xa específico para ese produto ou ese servizo que se queira certificar e a partir de aí empeza o proceso cunha primeira auditoría á empresa e a ese produto ou servizo e logo despois continúa ata chegar o que é a certificación en sí que, por suposto, se renova cada ano. É dicir, unha vez que unha empresa entra e se certifica por Galicia Calidade, todos os anos ten que pasar esa auditoría para poder seguir usando este selo de garantía. Cando nace a marca Galicia Calidade, casi nos sonaba como un eslogan, pero agora está de sobra consolidada, a xente sabe que se amparan produtos e servizos dunha extrema calidade que ademais representan a Galicia como tal. Cal é o peso que ten a provincia de Ourense dentro de todo este conglomerado? Pois mira, a provincia de Ourense a verdade é que ten un peso específico bastante importante porque é casi o 41% do total das empresas, máis das empresas da facturación de todas as empresas que están dentro de Galicia Calidade. E por qué? Porque é sobre todo debido a dúas empresas que son moi importantes para a nosa provincia, unha no sector agroalimentario e outra no sector da lousa, que son Coren, e ademais tamén Cupa Group. Coren como unha das primeiras empresas que entraron a certificarse polo selo e Cupa Group que acaba de obter a certificación fai uns meses. Xa fai 4 anos desa toma de cargo. Como foi esa evolución e, botando a vista atrás, eses obxectivos que tiñas nun principio, como se van cumplindo? Bueno, pois a verdade é que con moitísimo orgullo entrar en Galicia Calidade fai 4 anos era un reto moi grande e ademais sobre todo unha tremenda responsabilidade por estar representando a tantas empresas tan importantes da economía galega. Pouquiño a pouco creo que fomos facendo estes 4 anos un traballo moi arduo que realmente estánse vendo os froitos. De feito, agora, pois antes Galicia Calidade sempre dependeu da Dirección de Comercio nunha consellería, desta última legislatura dependemos xa directamente da presidencia da Xunta, co cal eu creo que pouquiño a pouco fomos conseguendo retos, temos moitos máis que conseguir, a nosa presencia en mercados exteriores que estamos moi enfocados a ese traballo agora dende fai uns meses. En liña precisamente con esa presencia noutros mercados é importantísimo o traballo de promoción. Como está sendo ese traballo de promoción que se está realizando? É fundamental, porque realmente é unha das nosas misións, promocionar eses produtos e eses servizos que teñen a certificación e a marca de garantía. E, ademais, a verdade é que é moi bonito, porque realmente estar en todos os eventos, en todos os actos importantes que se fan en Galicia e fora de Galicia tamén, representando sempre pois a Galicia, os galegos, as galegas e a nosa economía, a verdade é que quizáis esa parte de promoción é a que nos dá máis satisfaccións. Neste foro puidemos desfrutar tamén de exemplos de persoas que pertencen ao selo, que ao final son as mellores embaixadoras, non? Elas realmente son as embaixadoras da nosa marca de garantías. En elas
A verdade é que Galicia Calidade pois non tería ningún sentido. Ademais, esas persoas todas, tanto Héctor López como Jesús Picallo, como Catuxa, tamén como Juan Luis Méndez Rojo, dentro de cada un dos sectores nos que están as súas empresas, aparte de engadirlles valor á marca de garantía, pois son as nosas realmente embaixadoras, porque ao final en Galicia Calidade estamos moi orgullosos de que creamos unha gran familia, non só elas como embaixadoras da marca, senón entre elas fan moitas sinerxias e conseguimos tamén que fagan proxectos en común, non co cal, pois, a verdade é que moi contentos. Os sectores que máis destacan ou que máis tempo levan son o agroalimentario, o turístico, e estáse traballando en ampliálo a outros sectores que, ao mellor, pois non asociamos tanto ca marca Galicia Calidade? Sí, é certo que o peso do sector primario, do sector agroalimentario, é o máis importante, tanto en número de empresas como en número de produtos, pero xa moi cerquiña está o sector turístico, que cada vez o peso do sector turístico coa restauración, co hoteles, balnearios, cada vez está sendo máis importante en Galicia Calidade, pero non nos olvidemos deses outros sectores que se van incrementando pouquiño a pouco, dicir, temos o sector da xollería, que tamén é importante, o sector industrial, porque hai empresas moi potentes en Galicia Calidade que teñen unha facturación que ademais están en distintos países e, por suposto, si abertos a abrirnos noutros sectores, pero sempre facendo as cousas a modo, porque non é cuestión de abrir a calquera o mundo, porque Galicia Calidade, aparte de esas dúas palabras, son tamén unha exclusividade e unha garantía, non? Entón, pois, un pouquiño traballando sempre en ampliar sectores, en que entren máis empresas, máis produtos e servizos certificados, pero facendo as cousas despacio e facendo as cousas ben. E xa para rematar, Ana, cales son os retos de futuro? Sobre todo, eu creo que ahora mesmo o máis importante, hai dous, creo, máis importantes, que é esa fase de internacionalización que cada vez sexa máis importante, que se abra a todos os países para atraer cada vez máis turismo de calidade, e logo despois, ademais, estamos traballando dende a Xunta de Galicia en que Galicia Calidade sexa esa marca país, non? Para todo o que a Xunta, para todas as empresas. A verdade é que temos dous retos moi importantes, pero que eu creo que nos van a dar moitas satisfaccións. Pois moitísimas gracias por dedicarnos estes minutos. Gracias a vos. E moitas grazas a vostedes por estar con nos nun programa máis, e lembren que para poder ver o contido completo do foro poden facelo na páxina web de La Región. Adiós.